E a mula que tinha solto foi de pregão de ferreiros. Foram por ela retorta os grandíssimos larpeiros. Foi-se redonda, curvou e sucede guerra calvacas. E dixeron, vamos todos, mirai que estar non son chanzas. Dixo José de Louzao, vale máis que non xa nada, que se derruba la mula, a vez a ter que pagala. Eles non fixeron caso e acordaron ir por ela e levaron bois e vacas para logo poder traela. Xuntaronse entre uns cuantos e marcharon pra retorta e vindo polo camiño o carro deu-lles a volta. A conta de moitos traballos puideron volver ao carro e antes de chegar ao pueblo xa o estaban esperando. Tiñan ben pouca vergüenza e estaban ben difamados, que sacaron de navallas e en máis deronse de palos. Cansados de discutir, acordaron repartila. Todos querían a piel pa presumir de gabardina. Foi un acuerdo de todos darlle a José de Lencias, foi o que máis traballou para axudarlles a traela. Empezaremos no pueblo algo e san ser los primeiros, quitaremos la bandouga e daremos los gaiteiros. A mí non me tocou nada daquela, pero anduvo cerca. Sí. Ese Pedro do Viguín é un home moi formal, puxos a repartir la mula, dándolles a todos igual. Corsaín de guerra con cargado de orquesta, sabe tocar la guitarra, tamén precisa cabeza. Farruco do Viguín, zapateiro quiere ser, e do rabo a facer liñas pre de prender a coser. Ai na Placedo decía, hai que dar algo dos coutos e logo saliu redonda, ven a comemos nosotros. Camilín de perdigueira, deixaremos o que queda, porque algún dos veciños lle anda a axudar a comela. Os mociños diversos ya tiñan bogana de carne, comeron a
toda e ainda quedaram com fome. E na ponte da retorta há uma pena grande, onde mataram a mula Soto de Villa Selande. O coordena esta canción unha da educación que lle roubaron a mula e non de máis ca razón. O que imprimiu esta copla mozos de Valdeferreiros, acaso perdonareis en algo os ofendemos. Viva Asturias! Ese era o remate.